Saúl Benítez e Lucía Mariño fixéronse co triunfo na 20ª edición da carreira Virxe da Guía. As carreiras populares son unha parte esencial da actividade deportiva na comarca e nas parroquias e citas ineludibles para os amantes do atletismo. Este 17 de maio non só se conmemorou o Día das Letras Galegas, senón que foi a data elixida para vivir a 20ª edición da carreira Virxe da Guía. Os amantes das zapatillas e destas citas deportivas participaron unha vez máis, deixando o listón alto. O atleta máis rápido en completar o percorrido de máis de 6 km na categoría absoluta masculina foi Saúl Benítez. O corredor pasou a liña de meta logo de firmar un tempo de 22 minutos e 13 segundos. O segundo clasificado nesta proba absoluta foi Juan Francisco Fernández e o podio completouno José Carlos Adán. Mentres que no apartado absoluto feminino o triunfo foi para a corredora Lucía Mariño, logo de parar o crono nos 30 minutos e 32 segundos. Detrás dela entrou María Teresa Cimadevila e o terceiro lugar do caixón ocupouno Ana Busto. A competición rematou pasada a 1 da tarde e logo os participantes e o público desfrutaron dunha paella. Nesta 20ª edición homenaxeouse a Juan Antonio Argibay Pérez.